O río Tins está situado na Serra de Outes, a Coruña, Galicia. Mide 12 km, nace en Mazaricos e desemboca na ría de Muros Noia formando un estuario. Nel dase un hábitat excelente e con gran interese paisaxístico, botánico e fáunico, no que habitan reos, sapos, ras, etc. Este río foi o primeiro dun municipio español en recoñecer os dereitos dun elemento natural, coa finalidade de recuperar os bosques de ribeira, controlar as especies invasoras e a limpeza dos residuos no entorno fluvial. Este proxecto foi liderado polo Concello de Outes, no que participaron 3 universidades galegas, e foi financiado pola Unión Europea. Isto está relacionado co cambio climático, que é unha variación a largo prazo nas temperaturas ou patróns climáticos, producindo así unha alteración na composición global da atmósfera, facendo que esta se quente demais. O cambio climático non só pode ser causado polos humanos, senón que tamén se pode causar de forma natural, como cas grandes erupcións volcánicas ou cas precipitacións, pero as súas principais causas son o efecto invernadoiro e os seus gases causados polo ser humano, o aumento descontrolado da poboación e a destrucción de ecosistemas mariños xunto coa deforestación. As consecuencias neste tipo de ecosistemas poden ser sequías, escaseza de auga, aumento do nivel do mar ou inundacións, como as que podemos ver en Galicia este ano. Para reducilo é necesario colaborar, xa que se todos nos unimos podemos chegar a acordos e realizar unha serie de accións que nos axuden a diminuílo.